Máis de 2,5 millóns de nenos morren o ano no mundo a consecuencia da desnutrición. Acabar con esta lacra é posible se se trata nos primeiros 1000 días de vida contando o período de xestación. Nesta causa céntrase a campaña de Nadal Dona un día de Unicef, coa que se están a organizar actividades por toda España para recadar fondos e mitigar a hambruna no mundo. En Lugo levan recadado xa máis de 3.000 euros. Como a todos os anos por estas datas, Unicef Lugo organiza varias actividades para recaudar fondos para a infancia, como o Festival de Música e Danza do Círculo das Artes, no que participaron preto dun centenar de alumnos do Conservatorio, conseguindo acadar case un aforo completo. Outra das actividades foi o mercadillo instalado nas termas, co que voluntarios recaudaron preto de 1.000 euros, o que suporá salvar a vida de máis de 500 nenos. Una de las cosas que más se suele vender es este llavero, que es el llavero Únete. Este año también está teniendo muy buena venta esta pulsera que llevo yo, que es esta, que es una pulsera fabricada en Perú. Case 200 millóns de nenos menores de 5 anos padecen no mundo desnutrición crónica, o que lles pode provocar retrasos físicos e mentais irreversibles. Existe un período fundamental para previla de 1000 días. Es decir, el embarazo y los 2 primeros años más o menos de un niño, porque es cuando logramos salvar un montón de vidas y cuando más peligro tiene la infancia. A Deputación de Lugo e o Clubo de Pádel Nuestro Ceao únese a favor da ONG coa celebración do primeiro torneo de pádel, que terá lugar esta fin de semana na cidade. Mentres, ti tamén podes aportar o teu grao de area a través da campaña Dona un día. Eso consiste en enviar un mensaje de móvil al 28028 y con este mensaje se dona el importe íntegro, que es 1,27 € a Unicef. Esa campaña es muy importante y también esperamos tener un gran rendimiento con esa campaña. Arredor de 7.000 persoas, según estimacións dos organizadores, visitaron a Feira de Artesanía e Antigüedades de A Pontenova a pasada fin de semana. Unha trintena de artesáns e 25 anticuarios participaron na quinta edición deste mercado, cuxa organización asumiu o Concello coa chega do Iludes. A feira, que ata o de agora tiña lugar no mes de agosto, superou as expectativas dos organizadores. Este cofre achado en León, que data do século XIV, e un graneiro portátil do Pirineo catalán do século XVIII foron os obxetos máis antigos expostos na Pontenova. Era para llevar documentos antiguamente e é unha pieza que vale 3.600 euros. Sen embargo, a peza máis valiosa foi este cadro do pintor Ferrolán Sotomayor. O seu propietario acudía por vez primeira á Feira de Artesanía e Antigüidades pontenovesa. Nos estamos sempre acostumbrados a hacer en Madrid ou outro tipo de salóns, non? Trouxemos unha mostra de pintura galega, sobre todo, entre destacar, por exemplo, Sotomayores, Laseiros, Isa Díaz Pardo, que eu creo que é un pouco un Bello Piñeiro tamén, é un pouco unha mostra moi pequena do que temos na nosa tenda na Coruña, non? Hai xente que efectivamente que é fiel á cita, pero tamén hai moita xente nova. Nos pareceu-nos que debíamos darlle un pequeno giro para que a xente que veña non vexa sempre o mismo. Hai un bon nivel de anticuarios e de artesáns chegados de distintos puntos de España, desde Castela León, desde Andalucía, desde Cataluña. Entre os anticuarios e coleccionistas que se desprazaron á feira, atopamos algúns que a partir de agora incluirán a Pontenova na súa ruta. Voy a Palencia, Bilbao, Gijón, Avilés también hacen otra, todas prácticamente. Es la primera vez que vengo. No sabía ni que la hacían. Sí, está muy bien. Os artesáns procedentes de Lugo, Asturias e Salamanca presentaron as súas creacións na Casa da Cultura. Eu traballo en Triacastela. Temos un taller ali de artesanía, que é dunha asociación de artesanos. Traballo ali, veño dende ali a feira, facendo a demostración esta, enseñando como se traballa no tear. Mentres Cecilia tecía no interior, José María, un artesán da madeira de San Tirso de Abres, e Rodil, o ferreiro da Pontenova que fai navallas, amosaban o seu oficio na rúa. O forxado sempre vai ter mellor corte, non hai dúas pezas iguales, ao ser feito artesano non se salen dúas pezas iguales.
A Feira dos Artesáns e Anticuarios reservou este ano un espazo aos produtos autóctonos. Expositores de Salamanca, Asturias e locais achegaron a Pontenova embutidos de guijuelo, queixos de llanes e pan. E para terminar, achegámonos á Praza de San Marcos, que loce con ambiente navideño grazas ao traballo desenvolto polo Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. A decoración foi ideado para despedir o Ano Internacional dos Bosques e dar a benvida ao 2012, no que se celebra o 10º aniversario da declaración da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Convidámosles a que gocen deste conxunto ornamental que destaca polo seu carácter artesanal, ecolóxico e interactivo. Un árbore de 6 metros de altura é o centro da ornamentación do Nadal en San Marcos. É o primeiro ano que se fai unha decoración propia por a parte da Diputación. Todo está feito por os traballadores do Centro de Artesanía e Diseño. Colaboraron todos os talleres e a maiores dos talleres que están ali no centro, pois as cesteiras que non pertenecen ao centro pero que participan en cursos desinteresadamente, e iso que hai que agradecer, colaboraron e fixeron todo isto que ten moitísimo traballo. Con elo pretendemos varias cousas. A primeira, aforrar. Estamos en época de austeridade, todo é reciclable. Fixemos unha técnica que lle chaman nido, que é unha técnica aquí en España un pouco novedosa, pero que, por exemplo, en Europa, no resto de Europa, se utiliza moito. Con ese mesmo sistema do bimbio, metimos as luces. A escultura vexetal, enchida de simbolismos, foi deseñada para que todos gocen dela, en especial os nenos. E, bueno, o importante, sobre todo, é que é interactivo. É dicir, están esas campanas aí, esas campanas tubulares, que se as pode utilizar, que todo o mundo que pase por aquí en época de Nadal, bueno, hasta pasar Reyes, pues pode utilizar. Sobre todo por los niños, que son que más disfrutan estas fiestas, entonces no nos enteramos prácticamente que estamos en Navidad. Yo creo que es un poco para alegrarnos, precisamente el mal momento que estamos viviendo. Ademais das 12 campas tubulares que calquera pode facer soar, da árbore penden fitas brancas con verbas de Manuel María traducidas a 12 idiomas. E no centro deste árbol templo, por decirlo de algún xeito, unha pedra, símbolo, bueno, pois, de fundación, de esperanza. As persoas que se acheguen a San Marcos nestas datas tamén poden atar lazos brancos cos seus desexos para o ano novo.